A máis de 700 metros de altitude, con vistas ao que daquela era unha gran lagoa, erguíase a muralla da Idade do Bronce máis monumental identificada en Galicia. Aplicando novas técnicas de teledetección, rexistraron unha aliñación moi extraña neste espazo. Unha aliñación que despois, visto en campo, confirmaba que era unha muralla de máis ou menos 2 km de corda. Ten arredor de 3.200 anos de antigüidade. Eso é algo único en Galicia. Da muralla para dentro, as vivendas dos límicos da Idade do Bronce, século XIII a.C., os castros antes dos castros. Que o que estaríamos a ver serían buracos de poste, que se chaman, non deixa de ser simplemente unha especie de cimentación para apoiar unha viga ou vigueta de madeira que formarían, todas colocadas en liña, unha parede. As escavacións comenzaron en 2021. Baixo estes montes hai unha superficie construída dunhas 16 hectáreas, onde se concentra, destacan a historia de Galicia, desde a Idade do Bronce a un castelo medieval, pasando polos romanos. Por iso é tan importante acometer neste espazo un proxecto de investigación, de excavación e de posta en valor do sitio, pois como no seu momento se fixo en Atapuerca, porque aquí están todas as follas dos capítulos da historia de Galicia por escribir. Información histórica que bota a luz sobre as lendas populares como o Burato dos Mouros, probablemente unha antiga mina romana.